Bueno, bo día a todos, a todas. Vamos a dar comenzo, entón, a primeira sesión destas xornadas, que vai se compoñer de dúas ponencias que, debido ao apretado do tempo que temos, en principio, non sei se haberá mellor un pouco de tempo despois, pero en principio vamos plantexar que o debate sexa a posteriori da terceira ponencia. Pero, se queda algo de tempo, eu creo que o poderíamos aproveitar ata as 12 menos cuarto. Depende como se midan os ponentes. Bueno, vou presentar por orde de aparición. Primeiro, presentar a Xosé Manuel Núñez Seixas, creo que sobradamente coñecido, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, durante 5 anos catedrático na Universidade Ludwig Maximilian en Berlín, autor de, non sei, xa perdi a conta, 30, 40 libros, máis? Menos, bueno, 20 e pico. Especialista, evidentemente, en moitos temas, emigración, exilio, e tamén memoria e fascismo, transición, etcétera. Está aquí, en principio, sobre todo, por a súa presidencia no Comité de Expertos da Xunta de Galicia sobre o informe do Pazo de Meirás, o informe xurídico do Pazo de Meirás, e tamén a súa condición de presidente do Comité para os usos futuros do Pazo de Meirás da recente Constitución, como xa sabedes. Cando agora vou presentar a seguinte ponente, cando remate xa empezará o profesor Xosé Manuel Núñez Seixas. Seguinte ponente, Montse Fajardo, xornalista, entendo, moi localizada, fundamentalmente, nos seus traballos na parte sur de Galicia, fundamentalmente Pontevedra, e forma parte do equipo de Memoria das Mulleres, constituído recentemente pola Deputación de Pontevedra, e ten publicados unha activista no campo da memoria sobradamente recoñecida en Galicia, e ten publicadas 4 ou 5 obras moi vencelladas ao ámbito da represión, a represión especialmente das mulleres. Sen máis, vamos a empezar coa ponencia de Xosé Manuel Núñez Seixas e, posteriormente, o remate xa Montse Fajardo falará da súa ponencia. Nada máis, sen máis, lle dou paso ao profesor Núñez Seixas. Ben, moitas grazas a profesor Grandío e moitas grazas a todos e a todas os que estades aquí hoxe, a pesares de un día que promete ser moi bo e onde, sen dúbida, na praia se estaría mellor. Ben, no meu relatorio, o que pretendo é presentar un panorama xeral, por tanto, sen entrar en moitos detalles concretos, sobre o que foron os discursos e as praxes da memoria, sobre todo a memoria do que ás veces chamamos o pasado incómodo, ou o pasado ditatorial recente, no conxunto de Europa, dende 1945 ata hoxe, contexto no que nos movemos. Contexto no que nos movemos e no que temos que pensar tamén, pois, ás veces, ideas un tanto preconcibidas sobre que facer cos lugares de memoria do franquismo, no Estado español e en Galicia en concreto. Claro, lugar de memoria. Utilizamos sempre este conceito que serve un pouco como caixón desastre, pero que, seguindo o acuñador deste termo nos anos 80, o historiador francés Pierre Nogent, se refire a todo o xecto material, pero tamén inmaterial, que unha colectividade, unha comunidade determinada, reviste dun potencial evocador dun pasado, duns valores. O problema deste concepto, que é un tanto estático, é que, primeiro, calquera cousa se podía converter nun lugar de memoria, prácticamente. Segundo, presupúñalle, moitas veces, estes obxectos materiais e inmateriais, ou estas
podían ser lugares, pero podían ser tamén discursos, podían ser tamén unha canción, podía ser tamén, digamos, unha imaxe, presupuñalles un valor case a priorístico. En troques, outros enfoques que chegaron despois, outras focaxes do que era un lugar de memoria, pois moito máis o acento, non tanto no obxecto en sí, senón no obxecto para sí. É dicir, non se trata de que é o obxecto, cal foi, digamos, a súa vinculación real ou non cun feito determinado, cunha dimensión do pasado determinada, senón a atribución que se lle otorga por parte dun colectivo e, sobre todo, como esa atribución, eses significados cambian no tempo. É dicir, de aí a noción que manexan outros autores e que eu tamén, en parte, prefiro de espazo memorial. Unha columna, unha estatua, un monumento, se non ten vida, se non é obxecto de conmemoracións, de ritos, se de alguna maneira non está acompañado de explicacións e se transmite ás xeracións seguintes, antes ou despois morre. Como moitas das estatuas que vemos nas nosas cidades de próceres do século XIX. Somos incapaces moitas veces de identificalas hoxe. E isto pode pasar, e de feito pode acontecer con moitos lugares de memoria, e mesmo ocorre con lugares de memoria recentes ou con monumentos moi ben pensados, moi ben intencionados. Se algún coñece Viena, o monumento, por exemplo, o Holocausto, é tan abstracto, está ubicado nun lugar sen apenas explicación, unha praza de especial presenza de xudeus vieneses entre o ano 38 e o ano 40, da que foron todos deportados, e hoxe en día moitas veces os adolescentes e a xente nova de Viena pasa por diante e non sabe a que se refire, non sabe de que vai aquilo. É dicir, por qué? Porque un monumento morto. Ben, lugares de memoria moitos en Europa, obviamente non vou facer un relatorio exhaustivo do tema, pero sí, digamos, das diversas fases dos discursos de memoria en Europa, de maneira moi rápida. En primeiro lugar, lembrar que houve unha primeira fase entre o final da Segunda Guerra Mundial e o ano 60, 61, no que as prácticas conmemorativas e os lugares de memoria foron, sobre todo, non tanto das víctimas, non só se centraron en condear a algúns perpetradores, senón que, sobre todo, incidían nos vencedores. Toda Europa Oriental, ou a parte da Europa Oriental, está chea de monumentos dedicados aos vencedores soviéticos, os soldados soviéticos, os heróis, os caídos. O mesmo ocorre en parte en Europa Occidental. Mesmo ás veces os monumentos que nos anos 50 e 60 se inauguraron nos campos de concentración nazis, non lembraban tanto as víctimas como, sobre todo, os superviventes en pose de vencedores. É dicir, aí o fundamental era, como este o caso de Sachsenhausen, a outro máis coñecido que o de Buchenwald, ou, por suposto, os posteriores monumentos soviéticos, o que lembraban da guerra, sobre todo, era quen nacera, era a perspectiva, digamos, no futuro. Os discursos incidían no antifascismo como matriz ética das democracias occidentais, pero tamén das chamadas democracias populares de Europa Oriental. Exaltábase os vencedores, ou cando menos a parte deles, os partisanos, o exército soviético, mentres outros caían discretamente no esquecemento. Particularmente en Europa Oriental, por exemplo, no caso de Polonia, lembrábase a unha parte dos partisanos, a Armia Ludova, dicir, a que era favorable o goberno de Lublin pro-soviético, esqueceuse os protagonistas do ergmento de Varsovia, que era a Armia Craiova ou Exército Popular. E terceiro elemento fundamental dese discurso era lembrar as vítimas. Lembrar, perdón, os caídos de guerra. Non lembrar as vítimas, senón lembrar os caídos de guerra. Nun patrón herdado da Primeira Guerra Mundial. De feito, en varios países o que se fixo foi, nos monumentos adicados aos caídos da Primeira Guerra Mundial, sumarlles os caídos da Segunda Guerra Mundial, o cal permitía, en algúns casos, plantexar preguntas incómodas. En Alemanha, ou sobre todo en Italia. En Italia, os caídos da Segunda Guerra Mundial fosen ata o 43, é dicir, nas filas ou nas fileiras do exército de Mussolini, fosen entre o 43 e o 45, se integraron todos nun mesmo patrón, caídos da guerra. Tamén incluindo os caídos nas guerras coloniais, etc.
As vítimas, en troques, recibiron unha atención moi limitada. Entre outras razóns, porque durante os primeiros 3-4 lustros posteriores á guerra, a condición de vítima non se consideraba honrosa, digna, merecente de ser conmemorada, si a de heroe. E cando había vítimas, como era o caso en parte das prácticas conmemorativas en Europa Oriental, subsumíaselles nunha única categoría, que era de antifascistas, sen grandes distincións. E a individualidade de algúns colectivos de víctimas, curiosamente os xudeus, pero tamén o pobo romaní e sintis, e o sinti, é dicir, os ciganos, etc., excluíanse nese colectivo. É dicir, considerábase que dentro das vítimas non debía haber xerarquías, non debía haber mención a grupos específicos. É dende 1961 que as vítimas pasan a primeiro plano, ata o punto de que o período que se inaugura entón pasa a ser, como din algúns autores, por exemplo, Michel Vieux-Bourquin, o século das vítimas. Cal é, digamos, a charnela, o punto fundamental, o punto de partida, o xuízo a Adolf Eichmann en Xerusalén, no 1961, os ensaios de, entre outros, da filósofa Hannah Arendt. Mesmo no Estado de Israel, nese momento, a condición de vítima da Shoah, a condición de vítima do Holocausto, pasa a recibir unha nova valoración e intégrase no discurso mítico fundacional do Estado de Israel con cada vez máis forza. Ata entón non. Os superviventes do Holocausto na sociedade israelí estaban mesmo medio mal vistos. Non se consideraba que honroso que falasen da súa situación, porque o reproche que se facían por parte dos israelíes que proviñan dos colonos establecidos ali con anterioridade a 1945 era que se deixaran matar como ovellas. É dicir, que, por tanto, non era un bo referente para o novo modelo acorde co nacionalismo sionista que se estaba a construir en Israel. É certo que tamén se acelera dende os anos 60, despois daqueles primeiros procesos de Nuremberg os que lle seguiron, que foron, sobre todo, unha xustiza posta en práctica polos aliados, polos vencedores, pero non polos países fosen Alemanha ou despois Italia, non polos países sucesores dos réximes ditatoriais, acentúase a persecución de perpetradores, fosen nazis, fosen fascistas, fosen colaboracionistas, e hai unha maior sensibilidade fronte aos que podemos chamar os colaboracionistas ou os perpetradores que se camuflaran, que se readaptaran ás novas condicións sociais. As iniciativas de Otto Wiesenthal, por exemplo, o Centro de Estudos sobre Antisemitismo en Viena, os que se daban en chamar cazadores de nazis, entre aspas, as iniciativas do casal de Beate Erich Klarsfeld en Francia e Alemania, etc., denunciando, por exemplo, a un presidente da RFA, Kissinger, non Kissinger, o que foi ministro con Nixon, outro Kissinger, Otto Kissinger, que fora un coñecido, relativamente coñecido, suiz nazi, que despois chegou a presidente da RFA, e o que chegaron a alabazar en público, precisamente para chamar a atención sobre o feito de que aquel señor tiña un pasado pardo. Non? Tamén o deseo na URSS, a desestalinización con Khrushchev, comezou a chamar a atención sobre a precisa ampliación da categoría de víctima, que ata entón a URSS recibira escasa atención. Sempre se aludía a iso de maneira xeral o sacrificio do povo soviético, pero non en particular. Os únicos monumentos eran aqueles que lembraban os soldados, non os sufrimentos da poboación civil. Hai excepcións como Leningrado, etc., pero a tendencia xeral era esa. Pero agora tamén se empezan a considerar que existían vítimas dentro da propia URSS, tamén durante a guerra e antes, os deportados aos gulags, as vítimas das purgas, etc. Con todo, o protagonista principal da guerra seguía a ser o pobo soviético, a grande guerra patria, como se segue a chamar a Segunda Guerra Mundial na Unión Soviética, era considerada unha epopea nacional antifascista. Esta tendencia acentuouse con Brezhnev, que foi o que construiu boa parte, durante o cuxo mandato se construíu boa parte destes gigantescos memoriais que realmente inzan en Rusia e boa parte das repúblicas soviéticas. Dende os anos 70, os lugares de memoria por excelencia son, sen dúbida, os campos de concentración nazis. Máis tarde vanse unir os da Italia fascista, etc. Onde a narrativa se centra, sobre todo, no sufrimento dos internados, no sufrimento das vítimas. E, obviamente, o debate que agora se plantexa
e que grupos integran a categoría de víctima. É dicir, quen son vítimas e, de alguna maneira implícita, cal é a xerarquización das víctimas. Por exemplo, dende os anos 80, cando se comeza realmente a debater se o Holocausto, a Shoah, non só foi un crime masivo dos xudeus europeus, unha matanza organizada e masiva dos xudeus europeos, senón que tamén o foi de algúns outros colectivos, por exemplo, os Sinti e Roma, é dicir, os ciganos. Isto se aprecia, por exemplo, estos son fotos de Bergen-Belsen, onde morreu, entre outras, Ana Frank. En nos anos 70 e 80, comezando por a Alemanha Federal, cando se plantexa unha cuestión que ata entón fora bastante ourelada, que era os perpetradores. Quen son os perpetradores, de entrada? Ata entón considerábase que os perpetradores foran os grandes líderes nazis, fascistas, etc., que foran xulgados en Nuremberg ou en algún dos procesos subseguintes, incluindo os procesos de Frankfurt, por exemplo, en 1960, pero que con iso xa estaba. Despois había algúns que estaban fuxidos, algúns dos cales puderon ser localizados, moitos outros non, pero considerábase que o resto, por exemplo, os alemáns, os italianos, incluso este discurso tamén se impuxo na Alemanha Oriental, o resto da poboación fora seducida, fora engadada, fora cegada, fora, por dicilo así, enganada por unha minoría de tolos, de toleráns fanáticos, e por varios milleiros de seguidores máis ou menos organizados. Pero o colectivo de perpetradores incluía moita máis xente. É dicir, alrededor de 5.000, entre 5 e 6.000 soldados alemáns, calcúlase, pasaron por Auschwitz en algún momento, como parte da guarnición. Foron xulgados 140. O resto morreu tranquilamente. Podemos supoñer que a grande maioría xa morreu nas súas casas. Os perpetradores pertencentes ás tropas auxiliares ucraínas, por exemplo, ou lituanas, nunha porcentaxe do 99%, nunca compareceron perante un tribunal. Solamente algúns os que lle escadrou emigrar aos Estados Unidos ou Canadá e seren ali localizados. Pero a día de hoxe, por exemplo, tanto o Estado de Lituania como a República de Ucraína como Bielorrusia néganse a facilitar datos sobre algunhas destas persoas que están localizadas. Mesmo, por exemplo, o caso de Letonia, algún deles foi conmemorado como heroe nacional. Cal é aí un punto de inflexión? Pois os medios de comunicación, nomeadamente o cinema, xogou un grande papel. É coñecido, por exemplo, no caso alemán, que a emisión pola segunda cadea de televisión alemana da serie Holocausto, algúns se lembrarán, Meryl Streep, etc., que produciu unha enorme conmoción e fixo que moitos se plantexasen, sobre todo membros das xeracións nadas da posguerra, se plantexasen preguntas incómodas. Sempre aquela serie narraba a ascensión e caída de 3 familias, unha das cales acababa colaborando co Holocausto en todas as súas facetas, e que eran xente, un abogado que estaba en paro nos anos 20, que ve nos nazis unha posibilidade de gabear socialmente, que acaba coparticipando no Holocausto. Obviamente a pregunta era, ese o meu avó, ese o meu pai, ese os meus veciños tamén foron destes. E calaron perante o que fixeron os que ian en camisa parda mallando xente ou simplemente deportando os xudeus. Isto engadiuse ás pesquisas históricas, no caso alemán, sobre o papel do exército regular e o seu papel, digamos, na comisión ou na execución das chamadas ordes asasinas, das ordes criminais, a execución de partisanos, de comisarios políticos, colaboración cos grupos de despregue que se encargaban de liquidar xudeus, perdón esa expresión, na retagarda, e que moitas veces podían non só atinxir a minorías fanatizadas, senón a soldados normais e correntes. Naturalmente, isto coexistía case ata o día de hoxe cos que defendían que a Wehrmacht, o rei e o exército italiano, etc., tiveran unha conduta limpa, que non tiñan nada a ver cunha minoría de fanáticos. Pero nos anos 80 e 90 tamén comeza un debate historiográfico que axiña adquire unha forte dimensión pública
en países como Francia e Italia e despois noutros países ocupados durante a Segunda Guerra Mundial. Aquí plantexabas a cuestión do papel dos colaboracionistas, o papel das policías nacionais como auxiliares na deportación dos xudeus, etc. En fin, todo o debate como en Francia sobre a participación da Xendarmería na deportación dos xudeus dende xullo do 42, no velo d'hiver. Mitterrand, o ex-presidente francés, recoñeceu nunhas memorias que el fora colaboracionista tamén de novo, por exemplo. O impacto de obras como as de Henri Rousseau, A sombra de Vichy, ou Un pasado que non pasa, é unha expresión que hoxe dicimos sempre xa de maneira está acuñada, digamos, pero que realmente acuñou Rousseau, Un passé qui ne passe pas, o Claudio Pavone en Italia, que lembrou que entre o ano 43, entre o outono de 1943 e a final da guerra, en 1945, de Roma para arriba, non só tivera lugar unha loita entre ocupantes alemáns e anglo-norteamericanos que avanzaban dende o sur, senón que realmente tivera lugar unha guerra civil con todas as consecuencias entre italianos profascistas e italianos antifascistas. Unha guerra civil en a que se registraron vítimas por ambos os dous bandos. E fora unha guerra civil, como en parte a que se produciu en outros países de Europa ocupada e de Europa Oriental, entre colaboracionistas profascistas, antifascistas, ou, por exemplo, en Ucraína, ás veces a tres bandas, procomunistas, anticomunistas, que sempre foran silenciadas. É dicir, sempre se externalizaran as responsabilidades nun ocupante. En Italia, naturalmente, o antifascismo facía parte da matriz ética da República Italiana fundada no 47, pero os monumentos ás vítimas do fascismo sempre incidían só naquelas que foran perpetradas ou naquelas que foran executadas polos invasores alemáns. Por exemplo, as fosas ardeatinas, o Kucheki, como se chama? Bueno, un sitio perto de Florencia, non me acordo agora do nome. É dicir, as que se relacionaban coas matanzas perpetradas polos chamados Republichini, os soldados da República de Salou, comandados por Mussolini ata o final, sempre se cubrían cun discreto manto. No leste de Europa, os réximes comunistas fixeran atento unha lectura bastante simplificadora das responsabilidades. Por qué? Porque todo se subsumiu no colectivo. Os povos foran vítimas colectivas, son a minoría foran traidores fascistas ou colaboracionistas, e por iso tamén o antifascismo servía de exculpación colectiva. Lo que un bo exemplo na República Democrática Alemá. Había un discurso de exculpación colectiva, pero nun momento dado as novas autoridades da República Democrática Alemá deixaron de expurgar responsabilidades cara abaixo. Entre outras razóns, como afirma Tony Judd con simpleza, é que simplemente había demasiados nazis. Non se podía seguir. É dicir, en algún momento había que establecer a diferenza entre grandes nazis e pequenos nazis reconvertibles, grandes nazis dos que prescindimos. Houve oficiais da Wehrmacht, mesmo algún caso, poucos, das SS, que participaron, igual que o fixeron no caso alemán, na reconstitución da Bundeswehr, que participaron na RDA na constitución do Exército Nacional Popular, na Nationale Volksarmee. Nalgún destes países, con todo, sobre todo en Polonia, había memorias clandestinas, como sabe o caso das foxas de Katyn, un lugar onde todo o mundo sabía o que acontecera, a execución de 2000 e pico oficiais do exército polonés polo NKVD, pola Policía Política de Stalin, pero que simplemente despois atribuíase a responsabilidade aos alemáns. Ou nos países bálticos, cando se falaba dos irmáns do bosque, os partisanos antisoviéticos e nacionalistas bálticos que seguiron ata os anos 50, as deportacións estalinistas, que en algúns casos, nalgún dos casos bálticos, por exemplo, en Letonia, atinxiron arredor do 15% da poboación, é dicir, non foi baladí. Nos anos 90, naturalmente, o panorama complícase. Nos anos 90, o panorama complícase, porque dunha banda engánense as memorias do comunismo e as voltas das antigas fantasmas. A caída do bloco comunista prosoviético, o que iramos chamar, e a reemerxencia de nacionalismos xenófobos excluintes en Europa Oriental tamén levou á reactualización, á revigorización de discursos sobre a memoria nacional que concibían a ocupación soviética ou a toma do poder dos comunistas con axuda
do exército soviético simplemente como unha interrupción da soberanía nacional. Eso levou a recuperación de axentes e de vítimas, ata entón, obviamente, ignoradas no discurso oficial destes países, a resistencias nacionais aos soviéticos, ou a resistencia propia aos nazis, pero non protagonizada por prosoviéticos. Levou tamén a remoción dos lugares de memoria ou dos monumentos soviéticos ou prosoviéticos, nalgúns países máis sistemática non que noutros, hai que unha grande variedade, por exemplo, en Ucraína há moitos monumentos en lugares pequenos, bueno, se algún coñece Rusia, as repúblicas prosoviéticas, post-soviéticas, perdón, asiña se decataría de que hai monumentos adicados á Segunda Guerra Mundial en todos os lados. Ás veces pode ser un monumento dedicado a un sarxento soviético que morreu pelexando pola recuperación dunha aldea. Moitas veces o que se facía era simplemente resignificalos, quitarlle a estrela vermella, quitarlle toda a alusión ao exército vermello e poñer unha cruz ortodoxa ou o que cadrase. En outros lugares foron removidos. É dicir, a República de Polonia ou Ucraína adoptaron leis polas cales se decretaba a absoluta remoción destes lugares de memoria, sobre todo monumentos, ou a resignificación doutros, ao mesmo tempo que se adoptaba o concepto holocausto para falar da persecución soviética, como se fixe en Lituania. Xurdiron así novos lugares de memoria, ás veces en disputa cos herdados de épocas anteriores, nos países, por exemplo, onde hai minorías rusófonas, por exemplo, Ucraína occidental, erguéronse monumentos ou lembráronse lugares de memoria vencellados ás vítimas ou inauguráronse lugares de memoria vencellados ás vítimas soviéticas ou do chamado exército insurxente ucraíno. En Europa, en Ucrania oriental, pola contra, mantivéronse os monumentos de época soviética, moitas veces en determinadas datas foron, como son tamén en Riga ou en Tallinn, ese tipo de monumentos son ou convértense en lugares de memoria do pasado soviético para, en particular, os representantes das minorías rusófonas. É dicir, que sempre lembran que sí, o que queirades, pero nos liberamos vos do fascismo. Isto que dá lugar a un mapa complexo, no que hai sensibilidades diferentes. Un exemplo pode ser o relato da Casa de Historia Europea, que financiamos todos, que depende da Unión Europea, está en Bruxelas, onde, se alguén se molesta en ver os materiais en internet ou asistir a exposición permanente, o que pode ver é que hai un relato tan neutro de historia do século XX, unha equiparación tan milimétrica entre fascismo e comunismo que ao final fica en nada. Por exemplo, o apartado dedicado á Guerra Civil Española di que foi unha disputa entre fascistas e antifascistas, punto, producíronse grandes matanzas por ambos os dous bandos. Punto pelota. É dicir, foi imposible chegar a un punto de consenso máis amplo. Este debate sobre Europa Oriental tivo tamén os seus ecos en Europa Occidental. A vaga de revisionismo que inzou ou que se estendeu a boa parte da Europa Occidental dende finais dos anos 90 que chega ata hoxe, ten moito a ver tamén co refluxo de toda esta vaga dos discursos da memoria da Europa Oriental. Onde, dunha banda, existe unha certa tendencia ao que eu chamo a disneylandización dos lugares de memoria do comunismo. Se visitan as dachas de Stalin, por exemplo, en Sochi, no sur de Rusia, ou se visitan os lugares que pertenceron ao ditador Ceausescu, pois, basicamente o que hai é unha exposición a crítica, unha reproducción, ás veces tamén con bonecos e con figuras de cera dos ditadores, das súas esteas ou da súa vida cotiá, sen tomar partido, simplemente o que se quere que vayan os turistas, sobre todo orientais, a facer fotos, que paguen. Coexiste isto cunha especie de discurso que equipara a todos os efectos fascismo e comunismo e que se traduce en racións como que, bueno, algúns temos vivido en congresos en Polonia e en outros países, cando máis ou menos che veñen a dicir, sí, pero o que queiran, pero vostedes tiveron moita sorte de ter a Franco.
porque se tiveran Stalin sería moito pior. Ese é o discurso que despois aquí reproduciron os Pío Moas, os César Vidal, etc. Con maior ou menor coñecemento e profesionalidade, bueno, obviamente profesionalidade ninguna, non? Obviamente había casos particulares en Europa Occidental. Portugal e Grecia, 1974, España, 1975. Países que chegaron con 30 anos de atraso a incorporación a ese patrón europeo occidental de políticas da memoria e seguiron dinámicas diverxentes. En Portugal, en boa medida en Grecia, como sabemos, houve unha creba democrática, unha ruptura, houve xustiza transicional, sobre todo en Portugal, moito menos en Grecia, houve unha mudanza radical de nomes de rúas, lugares de memoria dictatoriais, etc. Bueno, Portugal, que eran 3 ou 4 rúas dedicadas a Oliveira Salazar, en lugares case despoboados, e os bairros de Fundação, que se chamaban, que tamén levan o nome de Salazar, pero son anecdóticos. Naturalmente, hai excepcións. O silencio sobre a guerra colonial, pois algúns coñecen, por exemplo, este lugar, dedicado aos mortos de ultramar, en Lisboa, onde están os nomes de todos os caídos. Pero para evitar a denominación guerra colonial, que se utiliza, guerra de ultramar. Eso fica todo moito máis. Moitos, ou algúns, cando menos, dos protagonistas da Revolución Portuguesa, a fin de contas, tiñan un pasado non moi claro durante as guerras coloniais, sobre todo na Guiné. No caso grego, o recordo de Metaxas, do dictador que houve entre 1936 e 1941, que se inspirou directamente en Franco. É moi diferente do dos coronéis que viñeron despois, de 1964. Por qué? Porque Metaxas é visto como unha sorte de dictador bo. Foi o que rexeitou a invasión italiana de Grecia en 1940, e fixo recuar os italianos. Por tanto, Metaxas é visto como defensor de independencia nacional. E tivo a sorte, bueno, a sorte entre aspas, pero recordemos aquilo que dio Dante de que unha vez a morte dá senso unha vida, tivo a sorte de morrer antes de que os alemáns invadisen Grecia e estes sí que non os puderon rexeitar. Probablemente Metaxas teria sido un dictador colaboracionista como moitos outros. En España, eu non me vou estender porque aquí vais a falar máis do caso, de España e de Galicia, como sabemos é máis complexo. Hai unha memoria dunha guerra civil, que máis alá de todo demais é que é unha guerra civil non externalizable, como se foi noutros casos. É dicir, en Italia, en Grecia, etc., o que se fixo foi externalizar a guerra civil, ou en Finlandia. Facer esquecer a guerra civil por unha ocupación estranxeira, a participación na Segunda Guerra Mundial. E esa memoria da guerra civil superponse á memoria do franquismo ou do fascismo. Sabemos que a transición foi como foi unha transición, unha creba democrática, por lo tanto, supervivencia, claras supervivencias franquistas nos aparellos judiciais, no aparello administrativo, na policía, supervivencias no aparello judicial, sei como la sufrindo hoxe, en moitos aspectos, non só no Tribunal Supremo, etc., non poderíamos falar moito máis. Houve un pacto de esquecemento, non ruptura, houve unha primeira fase de floración de memorias dende a base, de activismo da sociedade civil, pero unha segunda fase do esquecemento, a que contribuiu un pouco, polo menos na súa primeira fase de goberno, o goberno de Felipe González, e as elites do franquismo serodio recicláronse, e, ademais, creo que unha diferenza fundamental a respecto do patrón europeo occidental é que normalmente o binomio que refunda a democracia na Europa Occidental despois do fascismo, o binomio democracia cristiá e socialdemocracia ou, no caso italiano, comunismo. Unha democracia cristiá que tiña credenciais, tiña patentes antifascistas. Konrad Adenauer, de Gasperi, etc., foran exilados, foran xente que se significara contra dos réximes dictatoriais. Bueno, a dereita democrática, vamos a chamar así, a dereita democrática ou constitucional en España xorde dun partido post-franquista, basicamente. Despois desapareceu a UCD, que tamén era un partido post-franquista, pero basicamente un partido post-franquista. O Congreso Fundacional de Alianza Popular, agora non queren lembrarse diso, pero aí o Congreso Fundacional de Alianza Popular, os Sete Magníficos, etc., fixose unha louvanza explícita do réxime de Franco. Con isto chegamos á segunda década do século XXI,
caracterizado polo revisionismo, onde, dende a segunda década, sobre todo, emerxen, consolídanse toda unha serie de neopopulismos e dereitas radicais 2.0, por utilizar unha expresión do profesor Stephen Forti, que tamén ten levado unha revisión por parte de algúns sectores políticos e sociais de varios dos elementos dese compromiso antifascista herdado de 1945 ou máis tarde, ou a acentuación das tendencias cara á nacionalización do pasado recente na Europa Oriental. De feito, en algúns países de Europa Oriental, Eslovaquia, Croacia, Ucraína, antigos ditadores responsáveis da morte de milleiros de inocentes ou da deportación de xudeus, Ante Pavelic, Joseph Tiso, Stepan Bandera, son agora vistos como patriotas, como fundadores dos Estados independentes. En Italia mesmo tivo lugar un cuestionamento da matriz ética antifascista por parte, por exemplo, da dereita populista de Salvini, que se negou a conmemorar o 25 de abril, o Día da Liberación, ou a conmemorar únicamente as vítimas do fascismo. Propóñense novos lugares de memoria alternativos, por exemplo, as fosas cásticas da fronteira con Eslovenia, chamadas Foibe, onde os partisanos yugoslavos sepultaron un número indeterminado, uns din que centenares de milleiros, outros din que algún milleiro, algúns din que algúns centenares de membros da minoría italiana de Eslovenia, de Dalmacia sobre todo. Hai unha exaltación anticomunista e rehabilitación a algúns aspectos de fascistas notorios, por exemplo, na cidade de Alfi, perto de Roma, hai poucos anos, 2007, un alcalde fixo erixir un mausoleo adicado ao marechal Graziani, que era, digamos, o segundo de a bordo de Mussolini, o comandante das tropas en Etiopía, responsable de masacres de población civil en Etíope, e que fora despois esculpado na posguerra. Na Alemanha, con moito menos énfase a audiencia, o partido de dereita radical, Alternativa por Alemania, AfD, ten insinuado que compre restaurar a honra dos soldados da Wehrmacht e deixar de autoflagelarse con monumentos como o adicado ao Holocausto en Berlín. O seu argumento é ningunha nación no seu punto máis céntrico, no seu kilómetro cero, como a porta de Brandenburgo, no caso de Berlín, lembra a face máis escura do seu pasado. Outros din, lembrando a Habermas, a súa teoría do patriotismo constitucional, só sobre esa base podemos construir unha sociedade con valores democráticos. En Hungría ou Polonia temos leis da memoria e tentos de impor unha interpretación única. A Rusia de Putin é un caso un tanto peculiar, porque mestúranse algunhas destas tendencias coa reinterpretación en clave autocrática e nacionalista dos mitos da Grande Guerra Patria. Eu, por varias razóns, últimamente vin varias películas, toda unha serie de películas sobre a Grande Guerra Patria rusas producidas entre o 2000 e hoxe, e apreciase claramente como o patrón narrativo é o mesmo dos anos 50 e 60, cunha excepción, é dicir, os soldados presígnanse, combaten pola patria e Stalin non aparece. O sea, Stalin eslúese. E xurdiron, claro está, novos monumentos ou lugares de memoria, que son obxecto de polémica. Por exemplo, na Praza de Liberdade en Budapest, o goberno de Orbán, hai uns poucos anos, fixo erguer un monumento terriblemente kitsch, onde se conmemora a invasión alemana de 1944, unha águia que digamos, pousa a súa gadoupa sobre un arcanxo San Miguel, que é a representación de Hungría, como externalizando todo o que fixemos, todas as deportacións de xudeus que tiveron lugar dende entón son culpa dos alemáns, xusto en fronte a sociedade civil, varias asociacións de Budapest, pola memoria histórica, o que fan de maneira cotía é expoñer as fotos de deportados ou de vítimas do réxime fascista húngaro, lembrar que tamén os maxiares, tamén os húngaros, foron responsáveis desas matanzas e mesmo están ali debatendo diante do monumento. E a pouco metro máis alá,
está a igrexa, o Templo do Retorno, que é unha igrexa adicada ao Marechal Horthy, que era o principal ditador húngaro do período entre guerras. Isto que ven aí, o monumento aos soldados da Legión Estonia, nun lugar, agora está nun lugar secundario perto da capital Estonia, en Lagedi, se fixan, é un soldado en uniforme alemán. Un soldado en uniforme alemán, o único que ten unha bandeira Estonia. A que conmemora? Pois conmemora as dúas divisións de soldados estonios recrutados, en parte voluntarios, en parte recrutados, encadrados en senllas divisións das Waffen-SS e que en 1944 resistiron á ocupación soviética. É dicir, para a memoria oficial do Estado letón, estonio, perdón, hai un caso semellante en Letonia, pero bueno, pero a memoria oficial de Estonia son patriotas, son heróis, que tiveron que escoller entre Guatemala e Guatepeor, que tiveron que escoller entre loitar con uniforme alemán contra a invasión soviética ou loitar contra os alemáns como que non tiñan opción. Claro, dende a súa perspectiva, pois, aínda que o Estado estonio, igual que o letón, ou igual que o eslovaco, tentou camuflar todos estes aspectos destas lecturas do pasado incómodo ata o 2004, porque o objetivo era unirse á Unión Europea, había informes en contra do Consello de Europa, pois agora están enverdecendo en todo o seu esplendor, digamos. Hai unha excepción permanente no que hoxe non vou incidir, que son os que eu chamo lugares de ditador, o máis parecido a Meirás ou Val dos Caídos, é dicir, aqueles lugares vencellados de maneira íntima a biografía dos ditadores, dende Predapio en Italia a Meirás, pero pasando por Vimieiro, onde está a tumba de Salazar, e a súa casa natal, ou Braunau am Inn ou Gori, Braunau am Inn, a localidade austríaca onde naceu Hitler, Gori, onde naceu Stalin, onde a xestión deses lugares de memoria, máis ou menos, con as súas diferenzas, por suposto, equiparáveis a Meirás, sempre constituíu unha sorte de punto incómodo, de punto de sombra, de punto e aparte nas políticas de memoria dos diferentes países. E ao mesmo tempo que estamos asistindo hoxe en día é que estamos a reactualizar ou descubrir os cadáveres no armario que eran anteriores ao fascismo ou ás ditaduras do século XX. Cales son estes cadáveres no armario? Pois, obviamente, primeiro, ao colonialismo europeu, dende o século XIX, pero tamén dende épocas moi anteriores, algúns o fan chegar ata o século XV, naturalmente, ata onde debemos chegar, Cristóbal Colombo, conquistadores e descubridores, exploradores, o rei Leopoldo, o exterminio en 1904 dos Nakba e Herero en Namibia por parte do poder ocupante alemán, do poder colonial alemán, que, como é sabido, cercaron unha área de nativos rebeldes e os fixeron morrer de fame, é dicir, masacres deste tipo non só foron cometidas por estados autoritarios, foron cometidas por democracias parlamentarias, foron cometidas por Gran Bretaña, foron cometidas por Bélxica, foron cometidas por Francia, foron cometidas por España, foron cometidas por Portugal. Antes da guerra colonial portuguesa de 1961, pois houve as chamadas campañas de pacificación, das que sabemos moi pouco, onde tamén se cometeron o sarxento Ayala en Guinea Ecuatorial. O tema das guerras coloniais recentes adoito constitúe temas problemáticos en países onde o paradigma antifascista parecía máis consolidado, o caso de Portugal. Hai 3 meses, un sarxento das tropas, que era realmente un guineano, pero con nacionalidade portuguesa, encadrado no exército colonial portugués, responsable, parece ser, de varias matanzas e reclamado na Guiné por crimes, morreu en Portugal, ao seu sepelio asistiron os principais responsables do exército portugués e o presidente Marcelo Rebelo Sousa. Houve toda unha polémica alrededor se este sarxento, chamado Marcelino Maia, pois debía ser considerado un heroe ou debía ser considerado, digamos, un perpetrador. E, por suposto, isto non só se estende ás guerras, senón que se estende o tema da influencia destas experiencias coloniais despois nas matanzas, nos crimes de masas cometidos en Europa. Ben, con isto deixo. Moitas grazas, señor presidente.